Bueno, boas tardes, noites a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de marzo, co punto primeiro, que é dar conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. O punto segundo é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: 26 de febreiro, 5 de marzo, 12 de marzo e 20 de marzo. O punto terceiro é a aprobación se procede das actas anteriores, que vamos a votar a do 23 do 2 e a do 26 do 2. Unha é ordinaria e outra é extraordinaria. Procedemos entonces a votar a do 23 de marzo do 2026. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Votamos agora a sesión ordinaria do 26 do 2. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a actualización puntual do inventario municipal do Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro de Patrimonio, o señor Antelo. Hola, boa noite a todas e a todos. Pois nada, moi rápido, propónse neste caso a novena actualización puntual do inventario de bens, incorporando 6 parcelas do sector S09 na aldea de Raíces inscritas registralmente como bens integrantes do patrimonio municipal do solo. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Como sempre dixemos, o inventario municipal, lóxicamente, ten que ser un documento vivo e, polo tanto, debe estar actualizado, co cual anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG, señora Pampín. Sí, pola nosa banda tamén anunciar o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo do Popular, señora Agra. Boas tardes a todos. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Procedemos entonces á votación. Votos a favor do punto cuarto. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto número 5, que é desafección do camiño da Igrexa a Covas do Concello de Ames. Ten a palabra o señor Antelo. Boa noite de novo, pois traese neste caso a solicitude para a desafección dun anaco final de un camiño que está representado gráficamente no plano da concentración parcelaria de Covas con a superficie de 92 metros cuadrados, aínda que na realidade ese trazado non existe físicamente. Dito camiño separa dúas parcelas con construcións existentes no seu interior que son dunha mesma propietaria. Este remata frontalmente contra outra finca perimetrada e pechada, quedando o trazado final inservible, xa que esta finca ten o acceso noutro punto. Todas as partes afectadas nesta desafección están de acordo coa mesma e tanto os informes periciais como os informes técnicos do Departamento de Patrimonio, o informe da Arquitecta Municipal e Secretaría son favorables, polo que se propón aprobar a desafección de 92 metros cuadrados deste camiño de dominio público, expor públicamente durante un mes o expediente, en caso de non existir alegacións, considerar definitivo este acordo. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á primeira quenda de intervención. Señora Feijóo. Bueno, pois visto que a solicitude dos propios propietarios, que a persoa afectada está de acordo con elo e que conta cos informes favorables, pois anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Sí, no mesmo sentido, non habendo ningún tipo de contradición por parte da veciñanza e contando co informe de Secretaría e da Arquitecta Municipal favorable, tamén anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Oblego. Ben, boa tarde. No mesmo sentido, existe unanimidade dos propietarios, informes técnicos a favor, co cal adiantaron o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Procedemos entonces a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira, señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Pois, en novembro do ano 2024, o Pleno da Corporación aprobou a Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ames.
A finalidade desta ordenanza é regular aqueles apartados que precisan dun desenvolvemento regulamentario e conseguir maior seguridade xurídica, outorgándolle carácter normativo a aquelas prácticas e criterios seguidos por esta Administración na aprobación de convocatorias, atos de concesión e formalización de convenios, xustificación e control das subvencións pagadas. As modificacións que traemos hoxe a pleno están referidos ao artigo 9.2, no seu apartado H, que quedará redactado do seguinte xeito: forma e prazos de solicitude con indicación da documentación a achegar polos solicitantes. A todo agora, neste punto, recollíase que se debía aportar necesariamente unha memoria detallada no que se relacionara o conxunto de actividades desenvolta no ano anterior refletindo os gastos e ingresos do exercicio, non sendo necesario. E a outra modificación é con respecto ao artigo 20.2, que queda redactado do seguinte xeito: artigo 20, orzamento subvencionado que se ten que xustificar o coeficiente de financiamento. Así pon na actualidade, co que se lle engade o seguinte texto: o coeficiente de financiamento que se determinará mediante a división do importe da subvención concedida polo coeficiente de financiamento correspondente. Con carácter xeral, o importe que debe ser xustificado resultará de dividir a axuda concedida entre o 0,80, sendo esta achega o 80% do importe a xustificar, sen prexuízo que nas bases reguladoras da correspondente convocatoria poida establecerse de forma motivada unha porcentaxe distinta. Con esta modificación, o que se pretende clarificar como se aplica o coeficiente de financiamento. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, como ben explicou a concelleira, trátase de dúas modificacións que atinxen únicamente a redacción dos artigos 9.2 e 20.2 para poder clarificar o propio texto da ordenanza en canto á súa aplicación, polo cual anunciamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, boa noite a todos e a todas. Efectivamente, como explicou a concelleira, pois proponse a modificación de dous artigos que, ao noso parecer, van axudar a axilizar, a mellorar a xestión das subvencións por parte das asociacións. Polo tanto, adiantamos o voto a favor e, como algo cos números ten que ver este punto, se mo permitides, pois quero aproveitar para darlle as grazas á interventora, que hoxe é o último pleno no que nos acompaña. Grazas por axudarnos a entender este mundo da xestión dos recursos públicos e todo o mellor na nova etapa, Marga. Se me permiten, antes de que sigamos todos, que seguramente teremos palabras para dedicar á interventora, eu pediríalle que o deixemos para o final, se non lle importa. Vale. Señor Beiroa. Bueno, boa noite a todas e a todos. Como xa se expuxo anteriormente, o que ven a pleno é unha modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións, que o que trae pois é unha mellora na redacción e unha mellora na calidade normativa do texto que vai a ofrecer unha maior seguridade e unha maior garantía xurídica para os administrados e vai a clarificar e saber todos os administrados e todos os futuros interesados nos procedementos de subvencións os documentos que teñen que achegar xunto coas solicitudes. Por eso adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señora Señorís. Nada, agradecer aos compañeiros o voto favorable. Segunda quenda, procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto séptimo, que é a ratificación do decreto da Alcaldía de Ames, número 676/2026, sobre a subsanación de deficiencias do proxecto das obras da renovación de Beirarrúas na Avenida da Maía ata o límite municipal de Brión. Do posto adicional ten a palabra o concelleiro de obras, señor Nieto. Boas noites a todas e todos. Pois tal como di o encabezamento deste punto, é ratificar o decreto que se enviou subsanando estas deficiencias que os técnicos da Diputación nos pedían cambiar. Son unha justificación explícita do cumprimento de normativa de accesibilidade e documentacións gráficas. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervención. Señora Feijóo. Bueno, pois estamos ante un dos grandes clásicos deste mandato, a subsanación das deficiencias dos proxectos dos POS. E aínda que son erros que non se deberían cometer, e menos nunha materia tan sensible como é a accesibilidade, ao final casi temos que agradecer que veñan, xa que gracias a eso, e tamén as mocións, os plenos teñen algo un pouquiño máis de contido. Sí, nada, adiantar o voto a favor.
Moi ben, moitas gracias. Señora Agra. Anunciar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Moitas gracias. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. Vou pasar como cortiña a exposición de motivos e os acordos. O acceso ao abastecemento de auga potable e o saneamento é un servicio público esencial e é unha competencia municipal básica. Non se trata dun luxo nem dunha mellora secundaria, unha obriga legal e unha cuestión de dignidade para a veciñanza. No Concello de Ames, o servicio prestado pola entidade pública empresaria local Augas de Ames, EPEL, dependente do propio Concello, que ten como finalidade garantir a correcta xestión do ciclo integral de auga no municipio. Porén, a día de hoxe, as parroquias de Tapia e Piñeiro seguen sen contar en determinadas zonas cos servizos completos de abastecemento e saneamento, unha situación que se prolonga no tempo e que afecta directamente a calidade de vida da súa veciñanza. Compre lembrar que o actual Goberno Municipal Socialista leva gobernando en Ames de maneira ininterrompida desde o ano 2015. Son xa máis de 10 anos de responsabilidade directa na planificación, execución e priorización das infraestructuras municipais. Tempo máis que suficiente para ter resolto unha cuestión que afecta aos servicios básicos. É certo que no pasado se anunciou un proxecto conxunto coa Xunta de Galicia e con o Concello da Baña para dar solución tamén á parroquia de Tortosente, pero con independencia da colaboración interadministrativa, sempre positiva e necesaria, o Concello de Ames non pode quedar á espera indefinida de actuacións externas cando a competencia para garantir o servicio dentro do seu núcleo é municipal. A realidade é que, a día de hoxe, non existe un calendario público, nin un compromiso económico claro, nin unha planificación coñecida pola veciñanza que permita asegurar cando Tapia e Piñeiro terán solucionada esa carencia. Polo exposto, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Goberno Municipal presente no prazo máximo de 3 meses un plan técnico e económico detallado para a execución do saneamento e abastecemento nas parroquias de Tapia e Piñeiro. Segundo, que se faga público un cronograma concreto de actuacións indicando fases, financiamento previsto e prazos estimados de inicio e finalización de obras. Terceiro, que o Concello, a través de Augas de Ames EPEL, avalía as distintas alternativas técnicas posibles e determina a solución máis eficiente e viable económicamente. Cuarto, que se inclúan nos orzamentos municipais as partidas necesarias para garantir o inicio efectivo das actuacións. E quinto, que se informe trimestralmente ao Pleno sobre o estado de tramitación e execución deste proxecto ata a súa completa finalización. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, dende Espazo Común imos votar a favor desta moción, xa que entendemos que o acceso aos servicios básicos como o abastecemento e o saneamento non é unha cuestión secundaria nin opcional, senón que é unha obriga esencial das administracións públicas e unha condición mínima de dignidade para a veciñanza, tal e como di a propia moción, e, polo tanto, teñen que ser unha prioridade. Non é de recibo que en pleno século XXI, nun concello dinámico e en crecemento como é o Concello de Ames, pois aínda haxa veciños e veciñas que non dispoñan dun acceso normalizado á auga potable e a unha rede de saneamento adecuada. Estamos a falar de servicios básicos e de igualdade entre veciños e veciñas, vivan onde vivan. A falta destas infraestructuras non só supón unha incomodidade no día a día, senón tamén unha evidente desigualdade territorial dentro do propio concello. Non pode haber veciñanza de primeira e de segunda en función de onde viva. Compre lembrar, ademais, que o abastecemento e o saneamento son competencias municipais básicas, polo que corresponde ao Concello garantir a súa prestación en condicións de universalidade e de calidade. Por todo isto, e porque ademais é unha demanda da veciñanza, consideramos necesario e de xusticia social solicitar que se elabore un plan técnico económico detallado con un cronograma claro de actuacións que permita saber cando e como se van a executar as obras para resolver definitivamente esta situación. A planificación, a transparencia e o seguimento periódico son elementos imprescindibles para recuperar a confianza da veciñanza e asegurar que estas actuacións non volvan quedar indefinidamente adiadas. Apoiar esta moción non é, polo tanto, unha cuestión de siglas ni unha cuestión de cores, é unha cuestión de responsabilidade, sobre todo de compromiso ca veciñanza e cos seus dereitos básicos, porque garantir que todas as persoas teñan acceso a servicios esenciais como é a auga e o saneamento non debería ser un obxectivo a medio prazo nin unha promesa electoral recorrente, senón unha realidade xa consolidada nun concello de 33.000 habitantes como é o noso que quere seguir medrando. Moi ben, moitas gracias, señora
González. Pois boa noite a todas e a todos. Pois o Grupo Municipal do BNG tamén vamos a apoiar esta moción porque describe unha realidade que a veciñanza do noso Concello leva moitos anos sufrindo. En Ames hai lugares sen saneamento nin abastecemento e o acceso ao saneamento e o abastecemento é un servizo básico. Agora ben, tamén queremos deixar claro que esta non é unha situación exclusiva das parroquias de Tapia e Piñeiro. En Ames aínda existen outros núcleos e lugares onde o saneamento non está resolto, pero que estamos ante unha problemática máis ampla que tamén require unha planificación global e equilibrada no conxunto do municipio. E o máis preocupante é que non estamos ante un problema novo. Levamos tempo falando, diagnosticando e anunciando actuacións, pero a realidade é que hai zonas onde as solucións non chegan. É certo que existen proxectos en marcha como o Ames Digital Water, pero que temos que ser claros. A digitalización e os inventarios poden ser ferramentas útiles, pero non resolven por sí solas as carencias básicas. O problema non é saber onde están as redes, senón executar as que faltan, porque mentras se elaboran mapas e bases de datos sigue habendo veciños e veciñas que seguen sin servicio que é tan esencial como é o saneamento. E é certo que hai que por prazos, planificación e, sobre todo, compromisos en riba da mesa, algo que a día de hoxe non está suficientemente claro para os nosos veciños e veciñas afectadas. Somos conscientes tamén de que estamos a falar dun orzamento moi importante para as arcas deste Concello, para dotar nun tempo todas as necesidades. Por iso, o BNG propuxemos unha moción, unha bonificación no IBI para as persoas afectadas nos lugares onde non hai servicios básicos e o PSOE, este goberno, votou en contra. Ademais, queremos insistir que esta situación non só afecta nin a Tapia nin a Piñeiro, outros núcleos deste municipio con problemas similares, polo que é imprescindible actuar con a visión global e con criterios de equidade. Por iso, compartindo a necesidade de avanzar nestas actuacións, consideramos fundamental que se faga dende unha visión de conxunto, establecendo prioridades claras, criterios técnicos e garantindo que ningún lugar quede atrás. Apoiamos esta moción como unha chamada de atención firme, menos anuncios e máis execución, porque o acceso á auga e ao saneamento non pode seguir esperando. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Unha vez máis, boas noites a todos e a todas. Primeiro, gustaríame recordar que hasta o 23 o goberno foi de coalición, inda que o alcalde era socialista. Eu creo que tamén todos temos que asumir un pouquiño de culpa deses gobernos. Tamén me gustaría facer, bueno, non sei se como chamarlle. Digamos que vamos a falar aquí das obras que levamos feitas de abastecemento e saneamento con alcaldes socialistas, 2003-2011, inda que aquí vou a falar da época que estuve eu de concelleiro, e tamén desde o 2015, que é onde facede referencia á moción. Do 2007 ao 2011, concelleiro de Obras Gustavo Nieto, alcalde socialista, tamén en minoría, Castiñeiro de Lobo, Firmistáns, colector xeral da Pontenova a Garea, isto 2007-2008, no 2009 Padrón, Proupín, Lamas, Firmistáns, 470.000 euros, no 2010 a Igrexa, Galiñeiro, Gasamáns, Novais, 262.000 euros. No 2011, Quintáns, Depuradora de Quintáns, Montemayor, Mercuto, Cortegada, Folgueira, Vilar e a Meixenda, máis de 550.000 euros. Deixouse licitado naquela época o abastecemento máis o saneamento de Guimarães e Tarrío. Fíxose Arufe, que non teño as cifras, máis a Depuradora de Arufe, e iniciouse naquela época a compra dos terreos da ETAP. Ollo, non estou falando da expropiación que se fixo no 2013. Estou falando do inicio da compra dos terreos da ETAP. Se agora saltamos a época 2015-2026, que estamos agora, podemos falar de 300.000 euros que se invertiron en saneamento e abastecemento no 2018, no 2020 946.000 euros, entre outros sitios falamos de Susavila, Suevos, Sorribas e Castrigo, e Castelo, no 2021 ampliación da rede de buzoleiras e Guimaráns, no 2023 Caroubáns, no 2024 Lens, no 2024 tamén Loureiros, e no 2026 invertíronse no Milladoiro, na obra na Nacional 550 pola EPEL de Ames, máis de 115.000 euros. É dicir, eu creo que non queda dúda de que tanto os gobernos socialistas daquela época como os doxe seguimos apostando polo abastecemento e o saneamento deste Concello, como non debe ser de outra forma.
Cantos cartos pagou este Concello a Augas de Galicia na época 2015-2026? Máis de 3 millóns de euros. Canto recibeu de Augas de Galicia? Cero. Canon pagado polo Concello máis de 3 millóns de euros. Obras recibidas por Augas de Galicia para este Concello? Cero. Pero vamos a falar da zona norte, que é o que ten esta moción. Isto só era unha puntualización. Zona norte, Tapa Piñeiro. Isto empeza con un proxecto no 2013, Partido Popular no goberno, donde lle pide a Augas de Galicia que se redacte o proxecto da zona norte, incluindo unha parte da Baña, tamén daquela época, alcalde do Partido Popular. E quédense con unha data, 5 de febreiro de 2025. 5 de febreiro de 2025. No 2015, naquel momento, o director de Augas de Galicia confirma que se vai a redactar este proxecto. Volvo a repetir, Tapia, Piñeiro, Troitosende. É importante. No 2020, este Concello recibe un proxecto que vale valorado en máis de 3.600.000 euros, onde xa viñan os trazados, onde viñan os bombeos, repito, Tapia, Piñeiro, Troitosende, e onde viña incluída unha depuradora para cubrir os 3 núcleos, con un compromiso de licitación e de contratación por parte de Augas de Galicia. Seguimos no 2024, unha vez máis eu concelleiro de obras, tanto o alcalde da Baña como o alcalde de Ames como eu mesmo, fomos a Augas de Galicia a preguntar que estaba pasando con este proxecto. E pasan varias cousas. O primeiro que se nos di é que o proxecto é moi caro, que non estaban dispostos a asumir esta cuantía económica, que a Baña quedaba descartada deste proxecto porque eran núcleos moi pequenos e o que tiñan que facer é darlle solución con fosas, e que a parte de Ames que aí iban a volver a estudiar con fosas sépticas para cada núcleo, porque eran núcleos moi pequenos. Salimos dali, bueno, pois tranquilos, modificación do proxecto, non volvemos a saber nada. 2025, cambia director de Augas de Galicia, outra reunión, e aquí ven a fecha, 5 de febreiro do 2025. Directamente descartan, Augas de Galicia descarta licitar este proxecto. Hasta o 2025 todos estábamos tranquilos, entendíamos que les facían o proxecto, que o redactaban, que o licitaban, e que o contrataban. Pero no 5 de febreiro de 2025 dinos que descartan licitar este proxecto e que estemos atentos a unhas axudas que van a sacar para núcleos pequenos, para facer fosas sépticas, para poderlos conectar. Vaya rematando. Sí, perdón, acabo xa un minutiño. Pero tiña unha trampa. Ames non pode acollerse estas axudas porque non cumpre ninguna das solicitudes que piden, entre outras cosas, só pode haber 15 casas e ninguna cumpre. Que pasou no 5 de febreiro? Pois puxámonos a traballar. A traballar en redactar uns proxectos pequenos por núcleos onde poidamos colocar esas fosas sépticas. Moitas gracias, despois continuo. Moi ben, moitas gracias, señora Agra. Bueno, en primeiro lugar, daulle a enhoraboa ao concelleiro de obras por todas as obras que fixo, pero creo que estamos aquí como concelleiros para desenrolar ese traballo. Por parte nosa, pois, evidentemente que alegrámonos moito de que esta vez, pois, parece que sí, que esta obra que é tan demandada polos veciños, pois, parece que vai para diante. Esta é unha moción que nace dos veciños, xa que foi unha das peticións que nos realizaron nas reunións que estamos tendo polo rural, tanto polos veciños de Tapia como tamén polos veciños de Piñeiro. Chámanos moito a atención que despois da presentación desta moción, que foi o luns ás 2 da tarde, casualmente vostedes saquen unha nota de prensa anunciando o inicio da redacción do proxecto técnico que permitirá elevar o servicio de saneamento ás parroquias de Piñeiro e Tapia. Este proxecto que contempla tamén a preinstalación de canalizacións necesarias para a futura instalación do servicio de abastecemento de auga. Compre salientar que sin esta moción poñemos os dous servicios ao mesmo nivel de importancia é porque así nos lo reclaman os veciños, tanto de Tapia como os de Piñeiro, nas reunións que mantivemos con eles. De feito, estos trasladarnos que incluso é máis importante o abastecemento que o saneamento para eles. Por outro lado, é increíble que dende o ano 2013, por moito que vostede me este aquí explicando, leven 10 anos sen facer nada, porque con calquera dos pós poderíamos haber feito algo. Só telo na lista de cousas pendentes, e só tras a presentación desta moción por parte deste grupo municipal, anuncian agora o inicio da redacción dun proxecto do que hasta o momento non sabemos nada, nin conta con un orzamento para executalo. Un proxecto sin orzamento e prazo de execución non é nada. Son ideas, como sempre, guardadas nun caixón. Esperemos que, tras a aprobación da moción, que dou as gracias aos meus compañeros da oposición, cumpran cos puntos de acordo, os cales estaremos nós vixiantes de que se cumpran. Moitas gracias.
Moi ben, moitas gracias. Pasamos a unha segunda quenda. Señora Feijóo. Bueno, eu non vou a entrar en leas de que foi primeiro, se o ovo a galiña, ou quen ten responsabilidade ou non, ou quen investiu máis ou menos. Estamos a falar, como dixen antes, de competencias municipais básicas, estamos a falar de servizos básicos e de igualdade entre veciños e veciñas, vivan onde vivan. Por lo tanto, servizos que en pleno 2026 hai veciños e veciñas que todavía non dispoñen deles. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Nada, como xa dixen, nós sí que vamos a votar a favor da moción, decirlle ao señor Gustavo que efectivamente entre o ano 2015 e 2023 fomos coalición, compartimos goberno, pero que casualmente a maioría das mocións que veñen aquí eran de áreas gobernadas polo PSOE. E non sei se sabe, pero nos tiñamos áreas delegadas, así que xa está ben que sempre temos que a mesma cantilena, no? De que sigan escudándose 3 anos despois en que nos estábamos en ese goberno, xa non estamos. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Bueno, eu a verdade que me alegro de que traigan esta moción, porque nos levamos traballando, como dixen, a data exacta 5 de febreiro de 2025, porque asa esta data tiñamos o compromiso de que Augas de Galicia iba a licitar esta obra. Por certo, tamén me alegro de que vayan a reunións cos veciños. Incluso non foron en época electoral, xa era hora. Xa era hora que vayan. Está ben, está ben. Por certo, hai un veciño de Tapia que poden preguntar, que o que estuvemos falando, se non foi en febreiro, foi en marzo, abril, para xa comprar unha parcela para poder levar esa fosa séptica ali. Poden preguntar, seguro que o coñecedes. Por lo tanto, o noso voto a favor tamén desta moción. Ben, moitas gracias, señora Agra. Ahora sí ten a palabra. Gracias. Sí, xa. A ver se nos explicará de onde sacan os cartos, pero bueno, para nós o importante son os veciños, non colgarnos medallas de quen fai unha cousa nem quen fai outra. E o que está claro que nos últimos 10 anos vostedes que están gobernando non fixeron nada. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, se non hai máis intervencións, que creo que non, a votar a moción. Votos a favor desta moción. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Boa noite a todos e a todas. O próximo mes de maio de 2026 vanse cumprir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza, que naceu coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galiza co seu vasto patrimonio cultural e histórico. Esta lei xa se aprobara naquela altura cos votos só do Partido Popular e todo o resto da oposición en contra. A lei desvirtuaba a lei precedente, tal como argumentou o BNG naquela altura no Parlamento. O PP proponía unha nova lei que desprotexía o patrimonio cultural e representaba unha política de defunción do noso patrimonio cultural. Esta lei de patrimonio do 2015 foi modificada varias veces. En a enésima modificación, a través da lei de acompañamento dos orzamentos para 2026, preténdese unha reforma para, aspas, mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos. Unha das consecuencias desta nova modificación será unha delegación masiva de competencias nos concellos nos ámbitos protegidos do patrimonio cultural, volvendo sobrecargar co peso de máis competencias impropias a responsabilidade e a xestión nas administracións locais, que, por outra parte, non teñen capacidade, medios ou persoal especializado nin recursos económicos para informar nin actuar no ámbito do patrimonio cultural. Isto terá como consecuencia que haxa unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos de Galiza e a consecuente desprotección do patrimonio de todas as galegas e galegos. A delegación nos concellos, como establecía inicialmente a lei, era exclusiva para concellos que cumpran cunha serie de condicións, sobre todo, evidentemente, en canto a personal técnico suficiente en número de capacitación, mais a Xunta obvia estes requisitos. O proceso de descrédito e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través da renuncia do Goberno da Xunta a xestionar as competencias exclusivas que lle son propias dá agora un novo paso, outro máis, na desprotección do patrimonio cultural galego. Neste contexto, no BNG consideramos que o Concello de Ames debe manifestar públicamente o seu rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio de Galiza,
polo que presentamos para debate os seguintes acordos. Primeiro, solicitar á Xunta de Galicia a retirada da modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2026. Segundo, facultar a Alcaldía para tomar cantas medidas sexan necesarias para dar cumprimento a estes acordos. E terceiro, dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Obrigado. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, máis alá de tratarse dunha moción tipo e dun asunto que nun primeiro momento podería parecer máis propio dun debate de carácter autonómico, certo é que ten unha repercusión directa no funcionamento e nas responsabilidades dos concellos e, polo tanto, tamén no noso. Tal e como se recolle nesta moción, a modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural proposto pola Xunta de Galicia incide directamente na distribución de competencias entre administracións, en particular na atribución de novas responsabilidades aos concellos en materia de protección e xestión do patrimonio cultural. Para que nos entendamos ben todos e todas, estamos unha vez máis ante un intento da Xunta de Galicia de trasladar competencias e responsabilidades ás administracións locais, pero sin garantir previamente os medios necesarios para poder asumilas con garantías. É certo que os concellos somos as administracións máis próximas a veciñanza e, polo tanto, as que mellor coñecemos o territorio, o seu patrimonio e as súas necesidades. Desde este punto de vista, podría parecer lóxico que tivésemos un maior papel na protección e xestión do patrimonio cultural, pero esta descentralización só tería sentido se fose acompañada de financiamento suficiente de persoal técnico cualificado e de instrumentos de apoio por parte da Administración Autonómica, tal e como se recolle na legislación vixente. Non temos máis que irnos á lei reguladora das bases do réxime local, a da Administración Local de Galicia ou a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, nas cuales se señala que para que unha administración, neste caso un concello, asuma novas competencias, estas deben ir acompañadas de suficiencia financiera, é dicir, dos correspondientes medios económicos, persoais e materiais para garantir a súa correcta execución, cousa que esta modificación non prevé. E máis, dunha análise do contexto legal e patrimonial no que se realizaría esta derivación de competencias, aos concellos vese claramente que esta reforma non ten en conta unha serie de factores relevantes como son, por exemplo, a falta de desenvolvemento regulamentario da Lei 5/2016, a inexistencia dun catálogo de patrimonio cultural de Galicia actualizado, unificado, uniforme e coherente, a insuficiencia e a falta de formación específica do persoal técnico municipal, as dificultades para exercer unha adecuada ponderación de intereses nos propios concellos, a ausencia de mecanismos e de instrumentos de coordinación, a ausencia de sistemas de control autonómico sobre a concesión de licencias municipais, incluída a inexistencia dun corpo autonómico de inspección do patrimonio cultural. Facéndonos eco dun informe do Consello da Cultura Galega, vemos como advirten, ademais, de que esta modificación no contexto actual no que nos atopamos, onde existe unha presión social, económica e política sobre as políticas de vivenda e explotación productiva do territorio, as opcións regulatorias que o legislador galego pretende implantar con este proxecto descansan na vontade de reducir as vinculacións protectoras do noso patrimonio. Ademais, pretenden simplificar a súa xestión mediante a remisión aos concellos, administracións, lóxicamente, que están máis expostas a este tipo de presións. Este informe, o que pon de manifesto é que esta modificación incluso pode suscitar problemas constitucionais, na medida en que, ao camiñar nun sentido oposto das obrigas de conservación e enriquecemento do patrimonio cultural, que a Constitución, ademais, lle atribúe aos poderes públicos, se pode poñer en risco de perda ou de destrucción ou de deterioración irreversible moitos dos bens protegidos que integran o noso patrimonio cultural. O que se deduce de todo isto é que o que propón a Xunta de Galicia non é máis que pasar a pataca quente aos concellos, pero sin dotación económica e, polo tanto, sen posibilidade real de contratación ou reforzo de persoal, e que na práctica o que significa é trasladar
problemas en lugar de resolver. Os concellos, especialmente os de tamaño medio pequeno, pois non dispoñemos nin de equipos técnicos especializados, nin de capacidade económica para asumir novas obrigas sin poñer en risco pois estes outros servicios básicos. Esta situación pois non só supón unha sobrecarga administrativa para as entidades locais, sino que pode provocar algo aínda máis grave, que é unha aplicación desigual da normativa pois segundo os recursos que teña cada concello, polo tanto, ter unha consecuencia grave que é a menor protección efectiva do patrimonio cultural galego. Por todo isto, entendemos que esta moción pois, non é simplemente un posicionamento político, sino que é unha defensa dun principio de lealdade institucional e dun modelo de administración pública no que as competencias pois, vayan sempre acompañadas dos recursos para poder exercelas. Xa para rematar, pois, decir que vamos a apoiar esta moción porque defendemos o noso patrimonio, pero tamén defendemos unha autonomía local real, que non pode basearse pois, en asumir obrigas sin o correspondiente financiamento e, sobre todo, sin os medios humanos e técnicos necesarios. Ten a palabra por parte do Partido Popular, o señor Beiroa. Bueno, boa noite. O que vemos xa a pleno pois é unha moción das mocións tipo do BNG, aínda que din que nunca traen mocións tipos, aquí temos un claro exemplo de que si o fan. E, en primeiro lugar, non podemos aprobar esta moción, non podemos votar a favor desta moción xa por unha cuestión de orde. No punto primeiro, no único punto resolutivo da moción, solicitan á Xunta de Galicia a retirada da modificación da Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galicia que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2026 e piden a retirada desta modificación. En primeiro lugar, eso non se pode facer porque, como vostedes din, esta modificación na Lei de Patrimonio Cultural levouse a cabo coa Lei de Acompañamentos dos Orzamentos Xerais da Xunta de Galicia e é unha lei que está aprobada. Por lo tanto, correcto sería pedir pois unha modificación da Lei de Patrimonio Cultural ou ben unha modificación da Lei de Acompañamento ou ben a derogación do texto legal. En calquer caso, a retirada pois non procedería. Eso en canto a unha cuestión de orde. Despois, entrando xa no fundamento, no que eles basean, no que o Bloque Nacionalista Galego basea esta modificación da Lei de Patrimonio Cultural, pois tampouco a podemos acoller. Non a podemos acoller porque esta modificación o que trae é un avance para os cidadáns, é unha simplificación administrativa, ao igual que leva facendo a Xunta de Galicia en diversas normas. Por poñer un exemplo, a Lei de Augas de Galicia tamén simplificou diversos trámites e o que se fai pois con esta modificación é precisamente iso, simplificar os trámites para que os cidadáns, para que os veciños de Ames, cando teñan que levar a cabo unha actuación nun ben que estea afecto por patrimonio cultural, pois non teñan que esperar por unha resolución expresa da Dirección Xeral, sino que poidan ser os concellos que nas resolvan. Esta, ademais, creo que tamén non falaron con quen tiñan que falar no ámbito do patrimonio cultural porque é unha demanda que ten trasladado a Administración Local, a Dirección Xeral de Administración Local e moitos concellos, recollendo esa demanda municipal tan latente do noso territorio á propia Xunta de Galicia. Por lo tanto, primeiro, creemos que é fundamental esta modificación, instamos a Xunta de Galicia dende o Partido Popular a que sigan facendo modificacións a prol da simplificación administrativa e isto tampouco é un desprendemento de delegacións hacia os concellos, asumindo máis competencias impropias, nin tampouco é unha sobrecarga para os concellos. O que fixo aquí a Xunta de Galicia é apostar pola cooperación interadministrativa entre administracións, a administración autonómica e a administración local, para que os beneficiados sexan os cidadáns que ao final somos os que temos que atender todos. Por eso adiantar o noso voto en contra. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Ola, boa noite de novo. Pois nos adiantamos o noso voto a favor e a modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia é unha delegación de competencias encuberta, como xa se dixo nesta defensa desta moción. É unha delegación de competencias encuberta aos concellos, presentada como unha simplificación administrativa porque de ser competencia delegada terían que dotala económicamente, cousa que non se fixo. Deixan nas mans dos concellos tramitación sobre o patrimonio catalogado existente dos seus territorios, as sabendas que a meirande parte destes concellos non teñen a capacidade nin os medios nin o persoal técnico cualificado para estas funcións, como é o caso do Concello de Ames. Esta delegación aos concellos, sen reforzar as súas capacidades, é unha trampa administrativa que nun futuro pode traer unha degradación da calidade do patrimonio. E digo isto porque a transferencia de funcións decisorias aos concellos en relación coa valoración
e protección do patrimonio catalogado sen a citada anteriormente dotación económica e coñecendo a situación de falta de persoal municipal técnico como arqueólogas, técnicos, arquitectos, arquitectas especializados en patrimonio cultural e histórico deixa unha situación de desprotección aos elementos patrimoniais tan relevantes como pode ser, neste caso, que tamén pasa por Ames o Camiño de Santiago. Para rematar, poñolles un exemplo coa introducción do silencio administrativo, a silencio administrativo positivo en certos procedementos, como podería ser unha actuación dentro dun ámbito privado sobre un ben patrimonial catalogado ou a súa contorna de afectación na solicitude de valoración do Concello de un informe ou proxecto se non se dá resposta en 3 meses a esa actuación, esa actuación podería realizarse sen a supervisión pertinente. Póñanse vostedes no caso do noso Concello, como decía antes, onde o personal de urbanismo, que xa teñen unha cantidade de traballo diaria moi alta, agora se teñan tamén que ocupar por destas funcións extras. E nada, continuo despois. Non lle quedan casi 2 minutos, lle quedaban. Señor Espinosa. Agradecer ao compañeiro e compañera que anunciaron o voto favorable. Entendo que se modificamos, en vez de retirar, ponemos derogación, votarán a favor. Non, bueno, claro, van a forma, pero non van a votar a favor nunca, evidentemente. Non é unha simplificación, é unha deixada de funcións, literal. Exemplos. Bueno, o PP xa vetou a petición do BNG de comparecencia do director xeral de Patrimonio na Comisión de Cultura do Parlamento. Eso non fala moi ben do talante democrático do PP, evidentemente, que pedía a intervención da comparecencia do director xeral e supresión do artigo 78. Exemplos desta lei, os cortes de arboredas nos camiños ou bens catalogados, chega con unha declaración do cidadán responsable. El di que é o responsable e xa está. Os eólicos, barra libre prácticamente, esos gustanlles moito. Un goberno responsable debería de preocuparse de poñer os medios antes da norma, e non ao revés. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, simplemente indicarlle ao concelleiro do Partido Popular, a Pablo, pois que lle bote unha ollada ao informe sobre o impacto do proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas sobre a protección do patrimonio cultural que está colgado pois na página do Consello da Cultura Galega. Moi ben, moitas gracias. É que me equivoquei, tocaba xa te pechar, pero nada. Boa noite. Por respostarlle ao concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, ao compañeiro Alexandre, pola aceptación a modificar o punto de acordo, decirlle que non me centrei solamente niso. Tamén lle dixen que non imos a votar a favor desta moción non solamente por unha cuestión de orde, sino tamén por unha cuestión de fondo. Non estamos a favor de que os cidadáns teñan que iniciar trámites coa Administración Autonómica que poden durar dende 6 meses hasta ano e medio para facer pequenas actuacións en bens catalogados por patrimonio cultural, por eso non imos a votar a favor da moción. Non é solamente por unha cuestión de orde, que tamén, senón polo propio fondo da moción. En segundo lugar, facía mención ás declaracións responsables para as talas de árbores en zonas afectas por patrimonio cultural, decirlle que haxa que presentar unha declaración responsable ou ben unha comunicación previa por parte do administrado non exime a administración local, que é quen ten as competencias de vixianza nos camiños municipais, de verificar que se cumplan todos os requisitos e todo o que o interesado manifestou que ia a cumplir. E xa, por último, concluir con iso, que non estamos a favor dunha moción que o que vai a traer é dilatar os tempos que os propios cidadáns xa teñen que padecer na administración, e o que imos a votar é a favor de que a administración autonómica siga traballando en simplificar os trámites para os cidadáns. Decirlle simplemente por respostarlle ao concelleiro de Medio Ambiente que está moi ben que a Xunta de Galicia flexibilice e que queira
facilitar os trámites, pero tamén é importante que as administracións locais, dentro das competencias que teñen, como pode ser en materia de urbanismo, pois que cumplan os seus deberes e resolvan os expedientes de xeito áxil. Recentemente presentamos no propio Concello unha solicitude para coñecer, igual que facemos todos os anos, os números de expedientes de licencias urbanísticas que se tramitaron, e a verdade é que son uns datos bastante preocupantes, e sobre todo pola falta de técnicos municipais que ten que cubrir o propio Concello. Polo tanto, está moi ben pedirlle aos demais, pero tamén hai que mirar como facemos as cousas no propio Concello. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Bueno, aquí, en resposta a Pablo, eu creo que se contradice, porque por un lado dice que temos que ocuparnos destas novas competencias e destas novas tramitacións que veñen, que van a vir a partir de agora pola modificación desta lei, pero polo outro lado dice que hai que ocuparse da falta de técnicos. Pois podemos empezar porque a Xunta dote económicamente aos concellos, pois que nesta delegación de competencias, porque non deixa de ser unha delegación de competencias, disfrazada, como que decía vostedes, eu tamén estou totalmente de acordo de que o pedir os permisos a patrimonio, o Departamento de Patrimonio, pois sí que é necesario que se obteña de algún xeito unha simplificación nesa tramitación e que se axilice. Eso estou totalmente de acordo, que non pode facer Patrimonio é pasarlle aos concellos ese traballo e non dotalos económicamente, porque xa o Departamento de Urbanismo, que vostede o acaba de decir, xa ten traballo bastante diariamente, xa ten un traballo que moitas veces lles costa levar adiante polas numerosas licencias e os numerosos trámites que teñen que realizar, como para ahora facerse cargo aínda por encima de toda a tramitación que tiña que facela o Departamento, que estaba facendo ata agora o Departamento de Patrimonio da Xunta, pois que ya pase agora aos concellos sin darlle solución. Hai outra solución moi sinxela, e é que o propio Departamento de Patrimonio Cultural sexan eles quenes reforcen o seu departamento con personal técnico e axilicen dese mesmo xeito tamén as tramitacións para o resto dos concellos, e non pasarlo aos concellos e que eles se busquen a vida. Porque ao final que hai que facer ese tipo de inspeccións, se hai algunhas talas ou se hai, pois sí, por suposto que hai que facelo, pero é que para facelo necesítase personal. Por iso digo eu que moitas veces ou que na súa anterior oratoria, pois que vostede se contradixo nese punto. Nada máis, nos avanzar eso, pois o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Ben, dicirlle ao concelleiro do Partido Popular, vostede mesmo admite que a Xunta ten unha dilación de tempos evidente nos permisos de patrimonio. Perdón, a solución non é darlle aos concellos a responsabilidade sen medios. A Administración Autonómica dixo que sigue traballando, non sigue traballando, sigue delegando. E voulle dicir unhas cuantas voces autorizadas de xestión patrimonial que se opoñen a esta lei de acompañamentos. Consello da Cultura Galega, a FEGAM, Plataforma Estatal de Profesionais de Arqueoloxía, Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego, Facultade de Historia da USC, Real Academia Galega de Belas Artes e o sector da Arqueoloxía galego. Son voces, creo que bastante autorizadas para falar polo patrimonio, e están todas opostas a esta lei. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Por rematado o debate, vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ninguna? Pasamos agora ao punto 10º, que é moción do Grupo Municipal do BNG relativa á situación do transporte público no Concello de Ames. Ten a palabra a señora Pampín. Ola, moi boa noite de novo. Como a moción cumpliu os cauces que establece o Regulamento Orgánico Municipal e foi levada á Xunta de Voceiros e, polo tanto, todos os grupos a tedes, vou ir directamente aos puntos de acordo para ser máis breve. Instar a Xunta de Galiza, lóxicamente vai versa sobre o transporte, a nosa moción e as necesidades de mellora que ten ese servizo. Instar a Xunta de Galiza a realizar unha avaliación detallada do estado do transporte público no Concello de Ames en relación coa área metropolitana, de forma que se faga unha planificación global da situación do transporte.
trasladar á Xunta de Galiza a necesidade de reformular a oferta de transporte actual en Ames para cubrir de forma suficiente o transporte interurbano nas horas chave para garantir os desplazamentos aos centros de traballo, centros de estudo e centros sanitarios. Revisar a configuración das rutas de transporte de forma que optar polo transporte público non implique alongar excesivamente traxectos que se percorren en moito menos tempo en coche particular, facendo así que o transporte público sexa unha alternativa real ao vehículo propio. Instar a Xunta de Galiza que no caso concreto da liña que conecta Bertamiráns e o Milladoiro proceda a incrementar as frecuencias da liña, facilitando a mobilidade entre os dous núcleos urbanos do municipio e se dote dunha nova parada no polígono do Milladoiro. Instar a Xunta de Galiza a recuperar o servizo de noitebús no Concello de Ames e ampliar a súa cobertura tamén ás parroquias rurais. Instar a Xunta de Galiza a incrementar as frecuencias nas liñas que atravesan as parroquias rurais do Concello, garantindo unha mobilidade digna para toda a veciñanza, así como dotar do servizo as parroquias que aínda a día de hoxe non o teñen. Instar ao Goberno Municipal do Concello de Ames a impulsar e desenvolver de maneira áxil e adecuada as actuacións incluídas no Plan Edil relativas á mobilidade mediante transporte público no noso Concello. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, dende Espazo Común anunciamos o noso voto favorable a esta moción porque entendemos que o transporte público non é só un servicio máis, senón que é unha ferramenta esencial para a vertebración territorial, para garantir a igualdade de oportunidades entre a veciñanza do noso Concello e para avanzar cara a un modelo de mobilidade máis sostible. Tal e como se recolle nesta moción, pois o Concello de Ames, como todos e todas ben sabemos, experimentou nos últimos anos un crecemento demográfico importante, tanto nos núcleos do Milladoiro e Bertamiráns como nas parroquias do rural. Sin embargo, pois este crecemento non foi acompañado dunha mellora proporcional dos servicios e moito menos do transporte público. Mais ben, a veces incluso o contrario, en determinados casos, mesmo se perderon servizos que antes estaban operativos, como aconteceu, por exemplo, coa liña de Ortoño UP2, o que evidencia pois esa evolución negativa na cobertura e na calidade da mobilidade colectiva. Se queremos un concello cohesionado, un concello equilibrado, é imprescindible contar pois cun sistema de transporte público de calidade que conecte pois de maneira eficiente e eficaz os principais núcleos urbanos e, con mesmo tempo, mellora a conexión das parroquias rurais con lugares onde se concentran os servicios básicos, como son os centros educativos, sanitarios, administrativos e comerciais. A día de hoxe, moitas persoas que viven no rural teñen serias dificultades para acceder a estes servicios en igualdade de condicións, o que xera unha fenda territorial que non deberíamos permitir. A mobilidade non pode depender exclusivamente do vehículo privado, porque isto penaliza especialmente a mocidade, as persoas maiores e as persoas que non dispoñen de vehículo. Tampouco podemos esquecer que Ames forma parte da área metropolitana de Santiago de Compostela e que unha parte moi significativa da nosa poboación se despraza diariamente para traballar, para estudar ou incluso para acceder a servicios especializados. Polo tanto, a mellora das conexións con Santiago non é unha cuestión secundaria, senón que é unha necesidade estrutural para o funcionamento do noso Concello e para a calidade de vida da nosa veciñanza. A saturación de algunhas rutas, tal e como se comenta nesta moción, as frecuencias insuficientes en horas puntas, a escasa cobertura en determinadas parroquias e a desaparición de servicios que anteriormente estaban operativos son problemas coñecidos e reivindicados pola veciñanza que levan anos, ademais, sin ter unha solución definitiva. A mobilidade é, ademais, unha cuestión ambiental e de planificación urbana. As políticas públicas actuais, tanto a nivel europeo como a nivel estatal, insisten nesa necesidade de reducir a dependencia do vehículo privado e de fomentar o uso do transporte público como un elemento clave para a mobilidade sostible, máis eficiente enerxéticamente e con menor impacto ambiental. Pero para que isto sexa posible, o transporte público debería ser unha alternativa real, frecuente, fiable e accesible. E por isto consideramos acertado que nesta moción se inste a Xunta de Galicia a realizar esa avaliación global do sistema de transporte público, a reformular a oferta actual incrementando frecuencias, recuperando os servizos suprimidos e
garantindo pois, a cobertura nas parroquias. Pero tamén é necesario facer esa outra autocrítica e asumir pois, as responsabilidades que nos corresponden como Concello. Como ben recorda a moción, pois, a AMES dispón de novo, gracias ao plan EDIL, financiado con fondos europeos, pois, dunha oportunidade única para implantar un sistema de transporte interno que mellora a conexión entre Milladoiro, Bertamiráns e o conxunto do Disculpe un momento, é que quedou sin, non sei que pasou aí, quedou sin sonido. Sí, pero que senón non grava para a acta. Ahora vai. Bueno, pois xa remato a intervención e doiba que esta oportunidade, como decía, non podemos volver a desaproveitala. Xa no pasado, cos fondos DUSI que estaban destinados a obxectivos similares en materia de mobilidade non se chegaron a executar e, polo tanto, perdemos esa oportunidade. Pero, bueno, agora temos de novo ese plan EDIL, polo tanto, intentemos, aproveitar esta oportunidade e lograr ese transporte interno que mellore a conexión entre, como decía, o Milladoiro, Bertamiráns e o conxunto do rural. Pero, ademais, por iso, ademais de instar a Xunta de Galicia a mellorar o transporte metropolitano e interurbano, é fundamental que o propio Concello de Ames xestione con eficacia, planificación e responsabilidade dos fondos EDIL para dotarnos por fin dese sistema de transporte que vertebra o noso municipio e lle dé esa resposta ás necesidades da nosa veciñanza. Apoiar esta moción é apoiar un Concello mellor conectado, máis sostible, máis cohesionado e máis xusto, no que vivir nunha determinada zona non supoña quedar illado nin ter menos oportunidades. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Gracias. Ben, moi boa tarde outra vez. Gustaríame utilizar a miña primeira intervención para facer un repaso en cifras do transporte interurbano entre Ames e Santiago de Compostela, que é o que compete a Xunta de Galicia, para contextualizar a moción e despois, na segunda quenda, xa entrar no contido da mesma. A Xunta de Galicia, quero comenzar dicindo que promove o uso do transporte público como principal alternativa de mobilidade frente ao coche como unha das medidas estratégicas para avanzar nun modelo de mobilidade máis verde, sostible e socialmente responsable. Neste obxectivo é fundamental que a oferta de servicios de autobús atenda con maior precisión ás necesidades de mobilidade da cidadanía. Para atender toda a demanda existente, a oferta de servicios de autobús entre Ames e Santiago de Compostela é ampla, aínda que, como todo, é susceptible de mellora. Cabe salientar que de luns a venres laborables, Bertamiráns conta con 157 servicios cada día na súa conexión con Santiago de Compostela, 79 cara a Santiago, 78 de Santiago para Bertamiráns. Pola súa parte, Milladoiro conta con 90 servicios ao día cara a Santiago de Compostela, 104 para viaxar dende Santiago, xunto con outros 29 servicios ao día que se prestan en dúas liñas circulares, polo que permiten idas e voltas. Ademais, as liñas que conectan tanto Bertamiráns como Milladoiro teñen paradas preto do Chus e do campus universitario sur da Universidade de Santiago de Compostela. Segundo as estatísticas, a maior demanda cara a Santiago de Compostela se registra ata as 10 da mañán e cara a Ames entre as franxas horarias de 14 e 15 horas. Ata as 10 da mañán, a cidadanía de Bertamiráns dispón de 15 servizos para desplazarse a Santiago e o Milladoiro conta con 21. En total, 36 autobuses disponibles para viaxar cara a Santiago de Compostela a primeira hora da mañán. A partir das 14 horas, en menos de 2 horas, saen para Bertamiráns 8 servizos e outros 16 cara a Milladoiro. Tamén é certo, e somos plenamente conscientes de que en momentos de moita demanda hai autobuses que alcanzan a súa capacidade máxima. Lembrar tamén dúas cuestións importantes. En primeiro lugar, é que se por algo se caracteriza o Plan de Transporte Público de Galiza é por ampliar a gama de servicios e bonificacións, facendo que o servicio poda ser utilizado por todos, principalmente pola xente máis nova. Lembrar que todos os alumnos do ensino obligatorio que teñen dereito a transporte escolar teñen garantida a prestación do servicio de xeito gratuito e os alumnos de ensino secundario e universitario poden facer uso da tarxeta Xente Nova da Xunta de Galicia, que permite facer cada mes 60 viaxes interurbanos de xeito gratuito. Ademais, é un plan de transporte moi flexible. O Goberno galego está sempre aberto a implantar cantas modificacións sexan pertinentes en aras de ofrecer un mellor servicio aos usuarios e usuarias, modificacións que en aras de eficiencia dos servicios públicos
deben ser razoadas e razonables. Todas as queixas e suxestións, ben sexa de particulares ou de colectivos, son sempre analizadas pola Xunta de Galicia. O Goberno galego é o primeiro interesado en que os autobuses de competencia autonómica funcionen e que se cumpran os contratos do Plan Autonómico de Transporte de Galicia. E, finalmente, con isto remato a primeira intervención, lembrar que o transporte de competencia da Xunta é interurbano e que se o Concello detecta demandas de mobilidade específicas dentro do termo municipal, pode activar os servizos de interese municipal SIMU que estime oportuno, previa formalización do convenio pertinente. Os SIMUs teñen o obxectivo de atender as necesidades de mobilidade específicas das comunidades locais e serve para complementar a oferta de servizos que presenta o transporte público autonómico. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Martínez. Bueno, moi boa noite a todos e a todas. A verdade é que eu, Escarlata, encandiríalle a isto un montón de puntos. Dende o ano 20, que hubo un cambio na concesión, o servicio do transporte metropolitano foi empeorando cada vez máis. Como ben se dixo, quedaron zonas do rural sen frecuencias, en hora punta que temos, sobre todo en Milladoiro e Bertamirás, non temos os servicios que necesitamos, porque, como ben se dixo aquí, a poboación aumentou, a poboación vai a estudar, a traballar a moitas cousas a Santiago, e os autobuses que poñen non son suficientes. Eu difiro bastante no que dixeches, ou lego, tanto no Servicio de Interés Municipal, porque non nos dá o que nos precisamos, porque sería inviable, pero é máis, diríache que os datos sí que están aquí na memoria do ano 23-24, pois non se cumplen. Non se cumplen porque unha das cousas que di é que apostan por un autobús urbano accesible para todo o mundo, autobuses que non son accesibles, que todo o que se solicita se responde non é certo. E máis, na xuntanza do pasado decembro do 25, todo o que solicitou o Concello de Ames non se concedeu absolutamente nada. Nin siquera a cousa máis sinxela, que era poñer unha parada nun percorrido, parar nun sitio para que a xente maior que está aí poidera subir, ni siquera eso. En canto ao Noitebús, tamén se lle solicitou en datos de 13 do 3 do 26 actualizada a páxina de bus.gal, sigue sendo baixo demanda. Tampouco se nos fixo caso. Cando Ames ten unha mocidade moi importante que pasa moito ocio en Santiago. Por outra banda, os horarios que hai entre Bertamirás e Milladoiro non sirven ni para ir a traballar ao polígono, nin para que os nenos de Milladoiro podan vir a estudiar o IES de Ames, que ten varios ciclos de formativos. En alguna xuntanza mantida no pasado mandato ca Dirección Xeral de Mobilidade, deixáronnos moi claro que non iban en ningún momento reformular percorridos, nin implantar outros novos, pero que ni siquiera poñen unha parada nova, volvo a repetir, dentro dun percorrido, que é necesario para a xente que envellece. En canto ao plan Edil, estamos facendo todo o que podemos da forma máis áxil posible, todo o que nos permiten os tempos e a burocracia. A verdade é que é algo que temos moi claro que temos que sacar adiante. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Bueno, a verdade é que o tema do transporte é un tema recurrente e que tristemente sigue a estar de actualidade. Outro día atopábamos mocións do ano 2010 que presentaba o Bloque Nacionalista Galego neste mesmo pleno e iban na mesma línea, non? Reclamaban Noitebús, reclamaban máis frecuencias para o rural e mesmo no ano 2024, fai menos de 2 anos, tamén traíamos a este pleno unha moción reclamando cousas da línea do que estamos a falar, non? E vemos que sí que é certo, e eu non dubido que a Xunta de Galiza teña invertido moito no transporte do noso país, pero a realidade é a que é. E cando os veciños e as veciñas de Ames quedan tirados nas paradas, non lle podemos ir a decir que a Xunta está investindo moito, o que importa é que quedan nas paradas, non?
O adiantaba a compañeira Bea, non? A conexión entre os dous núcleos urbanos, bueno, bastante desastrosa, sobre todo porque non ten unha finalidade clara, non permite pois nin ir a traballar, nin permite ir a estudar, e a duras penas pois permitiría movernos por tema de comercio ou de compra. Polo tanto, é necesario esa mellora, ademais de que, como aparecía tamén nos puntos de acordo, non hai esa parada que é tan necesaria no polígono do Milladoiro, non? O autobús chega ali a carón da Casa da Cultura, pero non chega ao polígono, polo tanto, hasta ese servizo que podería empregarse para ir ao polígono, pois nin sequera está cuberto, non? E o que decía un pouco na mesma línea de todos eses datos e esa exposición, non, que facía a compañeira Luísa, pois efectivamente nos creemos tamén desde o BNG que o transporte público pois provoca unha clara discriminación por orixe, non? Porque, bueno, os mozos e as mozas que viven no rural, pois a día de hoxe non teñen as mesmas posibilidades que os que viven nas vilas ou nas cidades. Falábamos antes, non, de que na etapa educativa do ensino de primaria sí está garantido ese transporte e na educación secundaria obrigatoria, pero sí que é certo despois en etapas educativas posteriores, pois aí é onde temos o problema, non? Porque apuntaba o compañeiro Oulego e apuntaba ben que existen esas tarxetas, pero se me quedo fora do autobús porque vai cheo a unha hora punta, pois me dá igual que teña a tarxeta que non a teña, non? Entón, eu creo que sí que temos que exixir dun xeito máis contundente, non? Pois que se cumpran eses contratos e que se vaya adecuando o servizo ás necesidades reais da veciñanza do século XXI, pois do AMES deste momento, non? Polo tanto, pois agradecer moito a min o compañeiro Oulego, dentro da súa exposición había un momento que decía somos conscientes, pois eso é o que se pide, non? Que máis alá das siglas, pois sexamos capaces de recoñecer pois as deficiencias e os problemas que ten a nosa veciñanza. Así que, pois nada, moi agradecida as compañeiras que dixeron que iban a votar a favor e agardando pois que o Partido Popular, sendo consciente das necesidades das que estamos a falar, pois tamén se sume a esta moción. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, simplemente decir que falar do Plan de Transporte de Galicia pois é falar dun plan de transporte con numerosas deficiencias en retroceso. Pode vostede falar pois, de cifras de investimento, de números de servicios e de tarxetas, pero todos e todas as que usamos o transporte público sabemos das súas eivas, como apuntou a compañeira, frecuencias insuficientes, número de buses en horas puntas insuficientes, zonas que quedan illadas e sin servizos, falta de accesibilidade en algúns dos autobuses, tarxetas gratuitas que non son tal ou que non funcionan como deberían funcionar e, polo tanto, decirlle que, nunca ven mal un pouquiño de autocrítica e, sobre todo, ver e considerar que todo é moi mellorable. Moitas gracias, señor Oulego. Gracias outra vez. Ben, como dixen, a miña primeira intervención únicamente era para poñer sobre o papel cales son as cifras en canto ao transporte entre Ames e Santiago de Compostela. Decir, nesta segunda exposición, falando xa do contido da moción, que nós como Partido Popular de Ames compartimos plenamente que é necesario fomentar o uso do transporte público como principal alternativa de mobilidade, que somos plenamente conscientes das queixas dos veciños respecto do transporte público, que hai veciños que se queixan de insuficiencia de frecuencias, efectivamente, de que nas horas puntas os buses van cheos, de que efectivamente hai veciños que cambian de parada precisamente por esta problemática, paradas anteriores, para non quedarse fora. Tamén hai algúns que falan de retrasos e outras cuestións e somos tamén plenamente conscientes das queixas e suxerencias dos veciños do rural en canto ao transporte público. Por moi ben que se faga algo en calquera eido da vida, evidentemente todo é mellorable, senón ningún de nós estaríamos hoxe aquí, o transporte público interurbano de Galicia pois non é unha excepción. Como ben dixo a concelleira do BNG, no pleno de outubro do ano 2024, o BNG trouxo unha moción moi parecida que trae hoxe aquí. Dende o Partido Popular de Ames fixemos
aceptamos todo o que se decía e fixemos unha engádega que nos parecía moi importante na mesma e que foi aceptada polo BNG no sentido de instar o Concello de Ames a retomar o expediente para a prestación do Servicio de Transporte Público Municipal de Viaxeiros que foi aprobado en xaneiro do 23 e hoxe seguimos facendo referencia a isto porque consideramos que é unha ferramenta fundamental para poder vertebrar o noso Concello, que ao final o que queremos todos, non? Fomentar liñas de buses internas entre os distintos núcleos. E hoxe, por tanto, naquel momento votábamos a favor da moción, amosamos que nos poñemos por riba das siglas os intereses dos veciños. Como sempre decimos, e creo que pleno tras pleno seguimos demostrándolo, se se propón algo que ten sentido e bo para os veciños, apoiamos as iniciativas, veñan de onde veñan, e como neste caso é ao revés, se se plantexan iniciativas que consideramos que non teñen beneficio ou que non teñen sentido, pois votamos en contra da mesma. Neste pleno pois temos outro exemplo que a outra moción do BNG que consideramos que non tiña sentido, non era beneficiosa, polo que puxo moi ben o meu compañeiro, e votamos en contra, e outras veces, pois incluso como fai uns plenos, pois pedimos que queden en riba da mesa. E hoxe, seguindo con esa lógica coherencia e coa política que nos caracteriza, pois imos apoiar con o noso voto a favor esta moción porque somos plenamente conscientes, como xa dixen, de que é unha reivindicación veciñal a que hai que dar solución. E nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez. Ola, de novo. Quería facer un apunte antes de nada, porque parece ser que no texto da moción detectamos outro erro, Escarlata, porque parece ser que a liña que vai de Bertamiras Milladoiro debería de parar no polígono de Novo Milladoiro, que é onde marca que ten a súa parada en bus.gal. Se me dis que para na Casa da Cultura, pois xa temos outro problema engadido, outro incumprimento. En canto a Simu, como sabedes, estivemos intentando reformular o percorrido da Simu para intentar dar outro tipo de servicio que pasara por outras zonas, que non se solapara cos horarios do autobús de Estramundi, e fixemos a Xunta de Galicia unha proposta de cambio de ruta e de frecuencias que cubriran principalmente as horas de estudios, de traballos e demais. Bueno, cando nos convocaron para decirnos que canto costaba isto, costa 174.000 euros, sin ter servicio os fins de semana. máis ou menos o que pagamos por todo o transporte metropolitano de Ames. Ahora remata o convenio neste ano 26, chegounos a nova oferta económica para renovar o convenio. Como decía o Lego que nos facilitan a posibilidade de facer simos para todo isto, esas simos salen 100.000 euros. En 100.000 euros. 112. Sin IVA. Co cual é inviable. Entonces, a min que me digades que a memoria o de traballamos con transparencia, un autobús urbano como alternativa real para todos e todas, sin distinción, servicios que os servicios se presten con autobuses máis novos, seguros e máis accesibles, temos problemas ca xente maior que non dá subidos aos autobuses. Eu creo que apoiar esta moción alegrome moito de que apoyemos todos e que sigan traballando. Moitas gracias. Señora Pampín. Nada, pois, lóxicamente, eu tamén me alegro moito de que apoiemos todos esta moción e, bueno, non quixera obviar, dixeno no punto de acordo, pois tamén esa dilixencia que ti decías dentro do que a burocracia e o procedimento permita, pois que se axilice esa nova oportunidade que temos a través do plan edil de mellorar o transporte no noso Concello, pois que o Concello de Ames, e neste caso o Goberno do Partido Socialista, pois que tamén este a altura para contribuir a esa mellora no transporte público e o dito que moitas grazas a todos os grupos. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Unanimidade. Moitas gracias. Que é moción do Grupo Municipal Socialista para instar a Xunta de Galicia a cumprir coas súas competencias nos centros educativos do Concello de Ames.
Ola de novo. Non vou ler a exposición de motivos porque todos a tedes. Decir que esta moción ven a raíz tamén que o pasado pleno de febreiro trouxemos unha moción sobre o estado do edificio do CEIP Amaía e recordousenos que tamén tiñamos outros centros que tiñan tamén moitas deficiencias. Consideramos naquel momento traer solo a do CEIP Amaía, pero hoxe traemos todo. Entón, nas propostas de acordo está a instar a Xunta de Galicia a que exerza as súas competencias e acometa de maneira inmediata e urxente as obras necesarias para a sustitución integral da cuberta do CEIP Amaía e da carpintería metálica dos ventanais, poñendo fin ás filtracións existentes e garantindo a seguridade e salubridade das instalacións. 2. Instar a Xunta de Galicia a finalizar de forma inmediata as obras pendentes na Escola de Educación Infantil do Milladoiro, procedendo á instalación do falso teito e garantindo a correcta finalización da infraestructura. 3. Instar a Xunta de Galicia a repoñer e poñer en funcionamento o ascensor do CEIP de Barouta, garantindo así a accesibilidade universal e a plena inclusión do alumnado con necesidades específicas. 4. Instar a Xunta de Galicia a adoptar as medidas necesarias para dar solución á problemática de saturación e funcionamento do comedor escolar do CEIP de Bentín, asegurando unhas condicións adecuadas para o alumnado usuario deste servicio esencial. 5. Instar a Xunta de Galicia a solucionar os problemas de humidade detectados e notificados no CEIP de Bentín. 6. Instar ao Concello de Ames a seguir colaborando e realizando no ámbito das súas competencias cantas actuacións de mantemento sexan necesarias para a correcta conservación das infraestructuras educativas. 7. Facultar ao alcalde do Concello de Ames para realizar cantas actuacións de trámite, xestións e comunicacións sexan precisas ante as administracións competentes con o obxectivo de garantir a execución efectiva e no menor prazo posible dos acordos adoptados. Moi ben, moitas gracias. Empezamos a primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, dende Espazo Común anunciamos o noso voto favorable a esta moción, ao igual que xa o fixemos ca moción que presentaron vostedes no anterior pleno referíndose ás necesidades do CEIP da Maía. Votamos a favor desta moción por coherencia co que defendemos desde Espazo Común e porque coñecemos de primeira man as necesidades reais dos centros educativos e as reivindicacións da comunidade educativa. Dito isto, tamén queremos sinalar que para nós a presentación desta moción non é máis que unha das contradicións deste goberno. Como comentei antes, primeiro vostedes presentan unha moción solicitando o arranxo urxente do CEIP da Maía e hoxe, despois de que a raíz desa presentación e como acaba de recoñecer a propia concelleira, a oposición lle recriminase que non houvesen incluído os demais centros, xa que é de sobra coñecido por todos e por todas as carencias que teñen, pois van vostedes e presentan hoxe outra moción incluindo desta vez todo. A verdade é que parece que iniciativas propias pois teñen poucas ou ningunha. Outra das cousas que nos sorprende é que dende o propio grupo de goberno se presente este tipo de iniciativas como se fosen un grupo máis da oposición. E a verdade é que, son vostedes os que están gobernando, son vostedes quen se reúnen cos responsables da Xunta, que son os que teñen competencia nesta materia, polo cual a nosa pregunta é de que falan vostedes cando se reúnen? Que é o que lle trasladan? Ou é que a comunidade educativa só lles interesa para cando hai que facer política. Durante estes anos, según nos dixeron, incluso no anterior pleno, ao preguntarlles isto mesmo, dicen que a súa actuación limitouse a enviar escritos cas deficiencias, escritos que ademais remataban solicitando unha xuntanza. A verdade é que, visto o caso que lle fan vostedes tanto os escritos da oposición como os da veciñanza e incluso os acordos plenarios os que non lles interesan, entendo que debería ser fácil para vostedes imaginar o percorrido que poden ter os escritos que envían á Xunta. Non queremos que os centros educativos e a comunidade educativa, sobre todo os nosos nenos e nenas, merecen moito máis dun goberno que di defender a educación pública de calidade, polo menos máis implicación, máis xestión e, ao mellor, un pouco menos de propaganda. Por parte do BNG, señora Seijas. Boas de novo a todos e todas. Ben, efectivamente, as necesidades que se recollen nesta moción, pois xa falamos delas no anterior pleno e mesmo témolas escoitado por parte tanto das AMPAs como dos centros educativos en numerosas ocasións.
É certo tamén que se dixo no anterior pleno, non, que se están facendo investimentos importantes no Concello de Ames, pero bueno, como xa decía naquel pleno, creo que non só hai que facer cousas novas, sino manter o que xa temos nunhas condicións adecuadas, non? A parte, pois, Ames é un dos poucos concellos que ten saldo vegetativo positivo e que crece, entón, pois as necesidades educativas son maiores por iso. Xa que estamos a facer así unha pequena radiografía, non, dos centros educativos de Ames, a min gustaríame preguntarlle á concelleira, non, sobre unha pregunta que xa trasladei no seu día no pleno, só que cando ela aínda non era concelleira, pois sobre a unitaria da igrexa, non? Ali pois teñen problemas de pintado nas paredes, humidades, reclaman, non, un deshumificador e diversas eivas que trasladou a profesora, non, no último consello. Entón quero aproveitar, xa que estamos con este análisis, para preguntar que actuacións se van a levar por parte do Goberno para solucionar a situación. Con todo, compartimos, lóxicamente, igual que o facíamos co da Maía, esta moción e por iso adiantamos o voto a favor. Moitas gracias, señora Agra. Quero comenzar a miña intervención propoñendo unha emenda in voce. No punto 6, que quedaría redactado da seguinte forma. Instar o Concello de Ames a seguir colaborando e realizando no ámbito das súas competencias cantas actuacións de mantemento sexan necesarias para a correcta conservación das infraestruturas educativas e dotar de crédito a aplicación orzamentaria correspondente do orzamento municipal para o ano 2026 de como mínimo a mesma cantidade prevista no orzamento do ano 2024. Dentro do Partido Popular, que consideramos que dentro dun orzamento hai partidas que non se poden reducir e, como ben dixemos xa no anterior pleno, e o mantemento dos centros escolares é unha delas. Ademais, segundo consta na acta do pleno ordinario do Consello Escolar Municipal, que tivo lugar o 17 de setembro de 2025, o inicio do presente curso escolar, o gasto en mantemento de centros escolares ascendía a 118.000 euros, quedando cargos pendentes. Dende este grupo non entendemos como se reduce esa partida orzamentaria cando no ano 2025, según din, gastaron máis que o orzamento previsto nos orzamentos prorrogados do ano 2024. Entrando xa no debate de fondo da moción, estamos totalmente de acordo ca mesma, sempre cando se inclúa no punto 6 a nosa engádega. O Partido Popular de Ames considera que a Xunta de Galicia, dentro do exercicio das súas competencias, ten que poñer solución ás problemáticas existentes, ao igual que o Concello tense que facer cargo do mantemento correspondente. Que, como ben din vostedes na moción, a experiencia demostra que as incidencias só son abordadas cando acadan visibilidade pública, o que evidencia unha falta de planificación e de resposta eficaz por parte da Administración autonómica ás necesidades máis básicas e acuciantes. Pero tamén compre dicir que se o Concello realizara un mantemento correspondente ben planificado, seguramente moitas das situacións non se chegarían a producir. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Martínez. Sí. En canto á modificación no punto 6, non existe ningún problema para modificalo. A verdade, Luisa, quedeimo sorprendida ca túa intervención. Non facemos política cos nenos e cas nenas. Cando decimos que mandamos escritos, non só mandamos os escritos solicitando xuntanzas, mandamos informes técnicos da arquitecta encargada de todas as reparacións. Sabemos o que existe, sabemos quen vai da Xunta, sabemos que nos din que non. Igual deberías de decirme tú como debo de, non sei, que outras medidas podo facer, porque a verdade non descoñezo, non entendí, a verdade non entendí. Rosalía, a Tarroeira xa está a memoria valorada feita, estamos pedindo os orzamentos, xa casi temos 3 orzamentos, a profesora está informada, a mestra que está ahora sustituta, está informada de que se acometerá a obra no verán. Abrimos segundo turno. Señora Feijóo. Nada, simplemente comentarlle á señora Martínez que, a verdade, os que están gobernando son vostedes, polo tanto, vostedes serán os que teñen que saber como teñen que facer, e se enviando escritos lles dicen que non, pois ao mellor o que terán que facer é pois ir da man da comunidade educativa e sentarse así. Pero non vou ser eu, dende a oposición, quen lle diga a vostedes como teñen que gobernar, ni moito menos como teñen que facer.
Moitas gracias, señora Seijas. Señora Agra. Pois nada, agradecer que aceptedes esa emenda e que, bueno, que esperemos esa modificación se tramite canto antes. Moitas gracias, señora Martínez. Nada, agradecer o apoio de todos. Sigo sin, non me quedou claro, lamento, que quede moi claro que neste Concello que sempre se apostou por tanto o goberno que está ahora como os anteriores pola comunidade educativa, vamos a seguir facendo e loitando con todas as armas que teñamos na nosa man. Tampouco podemos escudarnos no que vayamos da man da comunidade educativa porque son eles os que nos trasladan as necesidades e somos nós os que intentamos solucionar. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos proceder á votación. Votos a favor da moción. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Bueno, este é un rogo que xa trasladamos polo menos en outra ocasión e é que rogamos que por favor os contenedores que hai en Agro do Muiño, sobre todo se están ao lado do CEIP, pois se lle coloquen unhas barreiras ou un peche tipo que temos aquí en Bertamirás, xa que hai queixas reiteradas dos veciños e veciñas da zoa de que aparecen os restos esparcidos pola rúa cos problemas de salubridade que isto acarrea, sobre todo agora que imos cara ao verán. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Boa noite de novo. Pois o meu rogo é para vostede, señor alcalde, e pois aproveitando que todavía seguimos no mes de marzo con respecto ao que pasou o día 8 de marzo, onde as miñas compañeiras voceiras Luisa Feijóo, Escarlata Pampín, Oliva Agra e Uxía García pois estaban na Casa da Cultura de Bertamirás a punto de comenzar a ler un manifesto e vostede marchou. Eu creo que, que 8 de marzo, aparte de ser un día de celebrar, é sobre todo un día para reivindicar o noso espazo como mulleres. Eu sei que vostede é bastante sensible e que apoia moitísimo a nosa loita, pero creo que ese día non estuvo á altura. E o feito de marchar, inda que sabemos que iba a entregar uns premios, pois eu creo que non foi capaz un pouco de estar á altura da situación e creo que como representantes públicos, tanto vostede, isto non é unha crítica, como eu e como muller tamén debemos revisar a veces certos comportamentos. Entonces, para a próxima vez que as nosas compañeiras estén ali subidas de alguna forma reclamando o seu dereito, que non marche e que espere 10 minutos, que eu creo que todo o mundo ese día podía esperar 10 minutos e ainda que chegase un pouco tarde, creo que era o día da muller e bueno, simplemente para que revisemos todas as que estamos aquí sendo representantes públicos a veces certas actitudes que temos. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Non só contestar aos rogos, vou dicir neste caso que podo coincidir con vostede en parte do que traslada aquí. De todas formas, tamén quero dicir que o 8M non se celebra só o 8M. Creo que é un acto que debemos de celebrar todos os días, non só o día da propia data. A defensa da igualdade e das mulleres se debe de facer durante todo o ano. Moitas gracias. Señora Pampín. O meu rogo é para a Concelleira de Deportes. Trasládannos que nas pistas de pádel da Aldea Nova a alambrada está rota, a rede arranxan aos propios usuarios con bridas, xa non son capaces de arranxar máis, o foco leva fundido moitos anos e mesmo a luz. Sí, pero eu tamén estou falando con Susana. A luz teñena que suxeitar de algún xeito con un pau para que faga contacto e que non se queden a oscuras. Entón, se me vai a alegar o orzamento municipal que aínda non se aprobou, non me vale, porque isto leva en moi mal estado moito tempo, entón é saber se é consciente e se... Bueno, perdón, que é un rogo, non me ten por que contestar, pero bueno, que rogo que por favor se arranxe o antes posible todos estes desperfectos nas pistas de pádel da Aldea Nova. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa. Ben, pídenos a veciñanza que se trae como rogo
que se poñan resaltos no entorno do Centro de Saúde de Bertamiráns, concretamente na travesía do Pellegar, para evitar as carreiras e aceleros de coches que nun entorno máis que insensible. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, o meu rogo tamén é para a Concellería de Deportes, é sobre a sala de bicis do xinasio municipal, que a mitad das bicis que están a día de hoxe non lle funciona a pantalla ou, en sí, elas non funcionan, entonces dificulta un pouco poder facer deporte nesa sala. Entonces rogo que lle pida a concesionaria que as arranxe. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Boa noite. Quería rogar que se sexa máis dilixente co censo da Rúa Meneiral, porque a pesar de que a veciñaza enviou a información dos seus vehículos, foron multados igualmente polas cámaras. Moi ben, moitas gracias. Estado de rogos e de preguntas, perdón, señora 5. Sí. Señora Feijóo. A miña pregunta é para o Concelleiro de Medio Ambiente, creo. No decreto 639/2026 aprobouse un programa de recuperación do bosque de Ribeira nun tramo urbano do Sar e divulgación do valor deste ecosistema. Entendo que para solicitar unha subvención de Medio Ambiente. E a pregunta era, se finalmente se solicitou esa subvención, cal é a cuantía, se cubre o 100%, e xa se nos pode explicar un pouquiño do proxecto? Pois tería que revisalo, non lle podo explicar, porque non sei se me corresponde a min ou se corresponde a outro departamento. É certo que estamos tramitando numerosas subvencións e é certo que hai algunha que non sei se agora mesmo é a do Fondo de Compensación que sí que ten que ver coas que ten que é unha actuación para levar adiante nas beiras do Sar, pero... Moi ben, moitas gracias. Señor García. Dado que o Goberno acaba de subir o prezo dos campamentos e quedando o ano pasado moitos nenas e nenos sen praza, preguntan as familias por que esa suba dos prezos non solventa a demanda de prazas. Obrigado. Moitas gracias. As plazas, en principio, van a ser as mesmas que o ano pasado, porque son sobre 450 prazas. É certo que hai unha suba de prezos, pero é unha suba de prezos necesaria, avalada con informes, con estudos económicos, e a nós, sinceramente, non nos gustan subir os prezos de ninguna das actividades, nin dos campamentos, nin de nada, pero é certo que neste caso os campamentos, estes prezos están sin revisar dentro do ano 2014. É certo que no ano 24 se levou adiante unha suba de 10 euros ao campamento, pero voulle poñer un exemplo. Nos, para poder ofrecer estes servizos e que impacten que teñan un menor impacto no orzamento do Departamento de Medio Ambiente, pois voulle poñer un exemplo, porque, por exemplo, ano pasado, no ano 25, había campamentos que costaban 210 euros por neno, este ano suben a 275 euros por neno. Hai outro campamento que son 340 euros por neno no ano 25 e este ano pasa a 399. En todos se produce unha subida, en algunhas unha subida moi elevada. Xa lle digo, é algo que non queremos facer, pero temos que facelo se queremos seguir ofrecendo a calidade dos campamentos, porque eso é outra que o Concello de Ames destaca tamén por ofrecer campamentos de calidade. Ao final, se queremos manter estes servizos, pois témonos que actualizar cos prezos. E, repito, é algo que non nos gusta facer. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, eu primeiro quero me alegrar, non, que as cousas que traemos aquí a pleno, o Goberno as escoite, non, e faga actuacións. Refírome a actuacións como esta que se fixo esta semana na Ponte de Pedras. Entón, como concelleiro, na pregunta que eu lle fixen no pasado pleno, me dixo que se iba a actuar sobre a ponte. A miña pregunta é, esta actuación é a que vostede prometeu no pleno ou é un pequeno parche para que poida pasar o camión da basura pola ponte? Grazas. O grande, me refiero. A verdade que gracias, señor Nieto. Os compromisos foron dous. Primeiro foi arranxala hasta poder incluíla na seguinte fase do POS onde podamos metela, que tamén foi un compromiso incluíla no seguinte complementario. Moitas gracias. Señor Espinosa, creo que ten tamén unha pregunta por escrito. Sí. Leo primeiro a pregunta por escrito. É sobre o campo de fútbol de Framán. Tendo coñecemento pola veciñanza de escrito remitido á Asamblea da Asociación de Veciños de Bugallido, onde entenden que se causaría un perxuízo irreparable de facer un campo de fútbol de herba artificial no núcleo rural de Framán, contra prácticamente ningún beneficio. As preguntas son,
A primeira, en que estado está o mantemento actual do campo de fútbol de Framán, e a segunda, se se vai a realizar finalmente un campo de erva artificial na devandita instalación. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Vai a respostar a concelleira de Deportes. Boa noite de novo. Antes de nada, dicirlle que non nos chegou ningunha comunicación, nin por parte da asociación, nin do veciño que fixo ese traslado á asociación. Dicirlle que agora mesmo o campo de Framán pois está pechado, pero recordar que é un campo de fútbol e que no momento en que algún equipo este interesado ou calquera outra asociación decida facer uso del, pois se valorará a súa petición e se pode, pois se lle cede sin problema ningún. Agora mesmo a actuación pois non se vai a facer, pero non se desbota. Moi ben, moitas gracias. Ten agora a pregunta oral, creo, non? A miña pregunta é se que nos indica a veciñanza que os sinais acústicos dos semáforos do Milladoiro non están a funcionar, como, por exemplo, os do entorno da Casa da Cultura. Cal é a razón? Moi ben, moitas gracias. Pois a razón é que fallarán para pasarse o informe á empresa que ten que levar o mantenimento para que os arranxe. Sinceramente, non temos conocimiento de que estén fallando. Moitas gracias. Señora Pampín. Pois a miña pregunta non era esta, pero cambiei-na así sobre a marcha, vendo de vir do pleno, porque, se non me equivoco, cando a compañeira Oliva Agra estaba defendendo a moción do abastecemento, o señor Gustavo alegrouse moitísimo de que se estén reunindo cos veciños e veciñas. Entón, isto faime entender que para él a veciñanza é moi importante, por iso se alegrou. Entón, a miña pregunta é por que hai a determinados veciños e veciñas que o señor Gustavo, pois, restándolle importancia á veciñanza, non lle contesta, tendo dúas oportunidades no caso que estou a falar. A primeira foi no pleno municipal, a dous veciños que tiñamos aquí e que seguimos tendo hoxe aquí presentes. Como non lle contestou ou lle clarificou o que os veciños pedían, pediron información por escrito e o señor concelleiro de Obras, o señor Gustavo Nieto, responde que está sobradamente respostado no pleno que les preguntaron e, o mellor, remíteos a que miren a acta, cando, entendo que será por descoñecemento e non por querer, non sei, rirse dos veciños e das veciñas. Na acta, debería de saber o señor Gustavo, non están recollidas, que eu creo que debera, pero tal e como está agora mesmo Ron, non están recollidas esas intervencións das persoas que interveñen. Entón, a miña pregunta é, por que non lle responde a estes veciños? É que hai veciños de primeira e veciños de segunda? Ou é que hai preguntas que lle incomodan, entón prefiere evadilas? Gracias. Moitas gracias. Aclarar varias cousas. Primeiro, a min non me incomoda ningunha pregunta. Segundo, para min todos os veciños e as veciñas deste concello son exactamente iguais. Non me parece correcto que se poña en duda que para min hai veciños de primeira e de segunda categoría, porque eu atendo a todo o mundo, falo con todo o mundo, levo broncas, reímonos, saltámonos, berramos, e para min siguen sendo todos iguales. En canto ás preguntas que se fixeron neste pleno, que foron 3, 2 por parte dos veciños e outra polo BNG, eu creo que contestei a todos os puntos claramente. Creo que recordar que a todos. Aquí preguntouse, creo recordar, vou falar de memoria, que se iba a haber algún tipo de desconto porque a recollida de basura non se facía. Comentei aquí os tiempos de desconto que había xa recollida nas bases das tasas e tamén dixen que o Concello xa facía un 25% que os veciños non pagaban, que era casi 1 millón de euros, que era un desconto que se lle facía a todos os recibos dos veciños. Como se iba a manter a seguridade? A seguridade dixen que o camión da basura pequeno pesaba o mismo que a ambulancia. Quero recordar que a seguridade en incendios, que o mellor que podía pasar é que dunha vez se fixera o parque comarcal, porque non é o mismo chegar a Pedras en un cuarto hora desde Santiago que en media hora ou 40 minutos desde Boiro de Ribeira. Preguntóuseme que iba a facer coa ponte de Pedras. Dixen que o iba a arranxar o asfalto, que era o que estaba mal, que non había ningún dano estructural,
e que despois que o iba a meter no post adicional, no seguinte post adicional. Non sei se me queda algún, eu creo que estaba suficientemente contestado. Outra cousa é que non acepten a miña resposta, pero aí xa non teño nada que facer. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Pois a miña pregunta é tamén para o Concelleiro de Obras, para Gustavo. Pois está vostede moi... a ver, en vista a aprobación provisional polo Ministerio de Transportes e Mobilidade do proxecto de mellora de intersección da Nacional 550 coa SC20 no acceso a Milladoiro dende Santiago de Compostela e da creación dunha variante que conectará a saída da GC 56 coa Avenida do Muiño Vello, poden decirnos como está este proceso? Porque cada día en Milladoiro, pues, bueno, seguimos a sufrir sobre todo o tráfico que pasa por esa nacional. Entonces, si nos poden adiantar algo, se sabemos algo. Pois está na mesma fase que estaba fai máis ou menos 6 meses. O proxecto está valorado, redactado e entregado no Ministerio, a falta de que poñan a parte económica para licitalo. Gostaríame dicir aquí que no Milladoiro xe mesmo os veciños sufren 10.000 coches menos. Siguen sendo moitos, pero 10.000 coches menos. E tamén me gustaría falar, cando falamos de que hai caravanas e tal, eu que viví no Milladoiro moitos anos e traballei en Santiago, agora a punta do Milladoiro, a caravana chegaba á gasolinera da Galuresa, con 2 carriles. E ahora mismo esa situación non está pasando. É verdad, é certo, que si aumentou un pouco a cola, dirección, digamos, Padrón, Milladoiro. Eso sí é certo. Pero as colas que había con doble carril hasta a gasolinera da Galuresa ahora mismo non son as mesmas. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo do Partido Popular. Boas noites. Dende o Partido Popular queríamos preguntar por unha noticia que sae hoxe en prensa sobre o río Sar que sufre outro vertido e que afecta o paseo fluvial de Bertamiras. Gracias. Foi comprobar, era a terra, non había nada de vertidos orgánicos. A miña pregunta é para o Concelleiro de Obras é sobre o Parque da Condomiña, que leva máis de 15 días varios xogos inhabilitados. Se tedes pensado facer algo? Si, onte mesmo estuve reunido ca persona que fixo o parque no seu día para que me dera o que podíamos facer nese parque, porque hai zonas que están un pouco mal, bastante mal, a ver como podíamos arranxalas e cambialas. Moitas gracias, señor Meiro. Bueno, a miña pregunta é para a Concelleira de Deportes e en relación ao proxecto de construción da nova piscina do Milladoiro. Como está ese tema, se xa hai uns plazos máis concretos de cando se vai a poder aprobar o expediente de licitación e coñecer eso en que estado se atopa o procedimento. Pois mira, remitimos a fórmula á Xunta porque teñen que valorala e desde a Xunta se nos fixo unha non é unha reclamación, quero dicir, nos solicitaron unhas aclaracións. Entonces, estamos pendientes de que mañá nos remitan esas aclaracións para mandarllas á Xunta e en canto teñamos xa todo valorado, esperemos que positivamente por esta administración, xa poder traer os pregos tanto administrativos como técnicos ao pleno. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Pois damos por rematado este pleno. Gustaríame, como dicía ao principio, antes de nada, dar unhas palabras. Sei que hoxe é un momento complicado eu creo que para moitos de nós, para a maioría, sobre todo, dos que durante os últimos 10 anos, ou menos, compartimos traballo diariamente con Marga, porque hoxe é o último pleno que nos acompaña, polo momento por agora, neste período, e porque se vai a outro concello e ve unha nova interventora, non? Eu gustaríame dicir de Marga, despedila, ainda que antes se tivemos un pequeno acto cos compañeiros e compañeiras do concello, darlle as gracias diante de todos e de todas e ademais que quede constancia de que foron 10 anos de traballo duro. Ames non é un concello doado, é un concello grande, con moita poboación que medra anualmente e que tamén necesita recursos e non sempre dispoñíamos deses recursos para poder facer, sobre todo os que estamos no goberno, facer todas as actuacións que desexábamos. É certo que incluso en algunha ocasión, depende de cada un de nós, pero tuvemos algunha discusión,
Pero, bueno, quen non as ten despois de convivir 10 anos diariamente, porque eu sempre digo que moitas veces pasamos máis tempo xuntos aquí do que pasamos incluso cas nosas familias, e sempre tuvemos, bueno, sempre Marga sempre intentou tamén buscar unha solución, non? O Concello de Ames, sin duda, os veciños e as veciñas non coñecen o traballo que fixo Marga, pero os que estamos aquí si o coñecemos. Cando se fala dos funcionarios, habitualmente se fala dos funcionarios dunha maneira despectiva por parte da sociedade, ou unha parte que non traballan, que non cumplen, que... Bueno, eu creo que Marga é un exemplo de todo o contrario, dunha persoa que cumple, dunha persoa que, ademais, era fácil vela casi todos os días aquí, pasadas as 7 ou as 8 da tarde, era habitual vela no mes de decembro, o 30 ou 31, aquí, con o resto do persoal de intervención. Era fácil vela aquí hasta altas horas, mandándonos whatsapps para que entráramos e firmáramos facturas, para que xestionáramos aquelas cousas que quedaban pendientes. E, bueno, para min, lóxicamente, non é un pleno normal o de hoxe. Xa digo, eu estuve con ela 10 anos, no 2016, recén chegados casi nós ao goberno, Marga aterrizou neste Concello, e para min persoalmente é un momento difícil hoxe, non? Porque non vou a poder ir á súa porta, volver a tocar e botarlle unha bronca de vez en cando, ou que ela me berra a min, porque non só berraba eu, tamén me berraba ela. Co cal, bueno, quero agradecer todo o traballo que fixo, todo o traballo que fixo polos veciños e as veciñas de Ames e todo o apoio que nos dou a nós como concelleiros, como concelleiras, como alcaldes que estuvemos con ela, os que nos tocou estar, e con moito que aprendemos dela tamén, porque a verdade, cando hai unha relación deste tipo, tamén aprendes moitas cousas, así que, Marga, por a miña parte, como alcalde, moitas gracias, moita sorte, e as portas do Concello de Ames están abertas para cando queiras e podas volver outra vez aquí, sabes que serás ben recibida. Moitas gracias. Pido un aplauso, bueno, non sei se... Non sei se as portavoces, portavoz, quere dicir alguén algo. Bueno, empezamos por Luisa. Bueno, que che vou dicir, Marga? Agradecerche todo o traballo que fixeche. Como ben dixo, que suscribir todas as súas palabras, aínda que me poida pesar, pero, bueno, nada, decirche que efectivamente, a ver, Ames non é un concello fácil, Ames é un concello con moitísimo traballo, no departamento ainda por encima sodes personal escaso, e recoñezo que moitas veces aguantarnos e atendernos aos concelleiros e a concelleiras non é tarefa fácil, sobre todo cando toca pelearnos ca interventora polos orzamentos e polas retencións de crédito e demais. Bueno, a veces parece que só falamos ben das persoas cando se van, é unha mágoa, porque eu sei que pasaches algún momento complicado nestos anos, soubeches solventalo ben, e a verdade é que nunca che poderemos agradecer suficiente todo o traballo que fixeches durante estes anos, e sobre todo o talante e o avante que tiveches. Nada, non che vou desexar sorte na túa seguinte andaina, porque non a precisas. Sabes que onde estás, ti te fas ca situación e eres unha gran profesional, así que moitísimas gracias, Marga. Escarlata. Bueno, pois eu... bueno, xa onte, non, me abrazaba a Marga e choraba con ela, e hoxe pois falo tamén en nome dos meus compañeiros e compañeiras, por suposto, pois moitísimas grazas por desenvolver o teu traballo do xeito que o desenvolveches, pero eu tamén que quixera contar pois a miña experiencia contigo, non? Aterrei aquí no ano 2019, tiña a Nati e a David, non? Aí aconsellándome, e eu recordo, teño gravadas primeiras veces que subín a falar contigo cando eu nin sequera sabía o que era unha partida orzamentaria. E a verdade é que era increíble a paciencia que tiñas comigo. Claro, a min ainda non me podías berrar, porque ainda non era unha relación de tú a tú.
pero que sempre recordarei e que te agradecerei moitísimo pois esa paciencia que amosaches sempre conmigo e esa aprendizaxe, non? Eu non te podo comparar con outros interventores ou con outras interventoras, pero dubido moito que as haxa tan maravillosas como a ti. Votaremos dende o noso grupo como o resto, non? Lóxicamente, pois moitísimo de menos e moitísima sorte. Creemos que neste caso pois o Concello que vas é o que vai a gañar. Grazas por todo. Señora Agra. Bueno, la verdad es que es muy complicado resumir en palabras. Bueno, todo lo que nos estuviste transmitiendo, aunque yo siempre estuve en la oposición desde que llegaste. Como interventora tengo que decir que eres una profesional impecable, con un mogollón de rigor, sentido de la responsabilidad, pero yo sobre todo lo que admiro de ti es tu enorme calidad humana. Quiero agradecerte especialmente el trato que nos diste a cualquiera de nuestro grupo, que siempre fue respetuoso, siempre estuviste dispuesta al diálogo y tu capacidad que tuviste para hacer fácil lo que era más complejo. Te vas dejando huella, como bien ves, lo vimos ayer, lo vemos hoy, no solo en el trabajo bien hecho, sino también en las personas que tuvimos la suerte de coincidir contigo. Te deseamos lo mejor en tu nueva etapa y estoy segura que donde vas a estar vas a marcar la diferencia. Gracias. Eu podo falar? Ai, perdón, que me falta Víctor. Eu quería resumir unhas palabras que eu sempre apreciei de Marta, que ten unha tremenda vocación de como fora para transformar a clave de vida da xente. Ven a traballar contenta, bota horas, busca solucións, busca solucións, a mí non me derrou nunca. E iso é de admirar. Eu dicía antes moi ben o alcalde respecto dos funcionarios, non, deste tipo de cuestións. Eu sempre digo, e moitas veces o falo nos departamentos que levo eu, que se algo nos distingue os que nos dedicamos na política local respecto a outra política é que nós nunca perdemos a nosa condición de vecinos. Non perdemos a condición de vecinos, non tomamos decisións que os ves un pouco alexadas, sino que tes ese inmediatez, te sales de ti e vas para a tua casa. E acabas tendo, unha percepción da función pública diferente, do que a ti realmente te aporta xa non só como político. E Marga é unha desas persoas que te transmite eso. E desas persoas que ti te vas a casa e dices, pois, estamos en moi boas mans. E iso é profundamente agradecer, eu o fago nese sentido. O dicía moi ben Oliva, a súa calidade humana imprescindible, nunca che di un non a recibirche, ao final sempre cunha sonrisa, se hoxe non te dá unha solución, buscache a mañá, e, vai ser unha persoa de moi difícil sustitución nese sentido. Eu xa lle dixen, non che digo adeus, digo hasta logo, moita sorte que non se dis vas a ter, e, ata pronto. Gracias. Vamos, antes de que interveña, a señalar os regalos institucionais que damos habitualmente, que ven algo importante, e para nós, para Marga, é moi importante. Foi moi importante, vai a ser que é o libro do Concello de Ames, para que non se esqueza de nós, para que de vez en cando, cando estese moi morto, que seguramente vai estar en sitios bonitos, ou na casa, pois, te acordes do Concello. Se non mo dabas o xivo para levarlo, non pedilo. Digo, anos, un libro, non? Vou xa dar tamén outro regalo institucional que fai a artesana. Non fixemos a recé, o regalo institucional. Moitas veces de bolillos, moi bonitos, moitas gracias. E agora tes a palabra. Bueno, eu... A ver, pulso aquí, é que eu non suelo falar. Xa está. No, bueno, que onte foi un día de emocións, entonces xa chorei todo o que tiña que chorar, entonces ahora estou calmada, e, bueno, teño que agradecervos as vosas palabras porque é demasiado, non son tan como me puxestes aquí, porque teño botado moitas broncas aquí a todos en general. Pero sí que é verdad que me vou de Ames con unha sensación estes últimos días, que levo indo un mes, pero estes últimos días foron, teño que decir que me vou con unha sensación maravillosa de sentirme querida, de sentirme valorada
Entón, bueno, voume con unha experiencia profesional increíble, porque Ames is different, en Ames témolo todo, e tivemos de todo. Tivemos de todo, e, bueno, e lo que vendrá. E lo que vendrá. E, bueno, creo que fomos solventando todos como poidemos, e o mellor é que, bueno, me levo de todos un recordo estupendo. Me vou ca sensación de que sempre se pode facer máis traballo e que seguro que hai cousas que fixen mellor e hai cousas que fixen peor, pero, bueno, sempre intentei facer da mellor forma posible, dedicándolle todo o tempo que me permitía a miña situación tamén persoal. E, bueno, que Ames ten unha xente estupenda e maravillosa e que seguirei vindo a Ames porque vivo aí ao lado e agora o coche xa colle cara a Ames e cara a Bertamirán, seguirei vindo aos comercios de Ames e, bueno, que gracias por estes 10 anos e sobre todo por esta despedida maravillosa. Gracias a todos. Pois ahora sí damos por rematado o pleno. Boa noite.